Os reis visitan Burela da man de Alfonso Rueda. Ali poxaron por un lote de merluza e outro de bonito na lonxa e afondaron no sector pesqueiro e nas súas necesidades. O sector pesqueiro lucense recibiu hoxe unha visita de honra a das súas maxestades os reis de España. Na localidade de Burela descubriron a realidade do sector pesqueiro e percorreron as instalacións portuarias, visitando a lonxa e mesmo poxando por lotes de merluza e bonito. Don Felipe e Dona Leticia tiveron a compañía do presidente da Xunta Alfonso Rueda, da conselleira do Mar Marta Villaverde e da alcaldesa de Burela Carmela López, ademais doutras autoridades. Os monarcas puideron ver de primeira man como funciona a lonxe de Burela, onde máis do 50% do produto fresco que chega é pescada de pincho. Hai un sistema que anuncia os prezos nunha pantalla e por voz e hoxe realizouse unha simulación para os monarcas, que cun mando cada un pulsaron cando o valor baixou a unha cantidade que lles pareceu razoable. O rei levou un lote de pescada por 21,05 euros, mentres que Dona Leticia conseguiu un de bonito por 15,20. Coñeceron tamén sobre o papel da muller na pesca. Os reis falaron con 3 integrantes da Asociación Redeiras de Burela que lles explicaron as tarefas do oficio. Durante todo o percorrido estiveron tamén acompañados de multitude de veciños que os agardaban con diferentes cantos e proclamas. Para rematar a visita, acoderon á Casa do Concello e ás instalacións do Burela Fútbol Sala, onde os recibiron as integrantes do equipo feminino.